A literatura galega do século XIX é moito máis do que unha literatura, ou moito máis do que pode supor unha arte tan elevada como a literaria, nunha cultura normal, normalizada, e dotada, por tanto, de todas as expresións dunha cultura formal e apoiada e amparada por institucións. Ninguna destas condicións se deu na xénese da literatura galega do século XIX, entón hai xa unha componente moito marcada de contestación a un sistema dominante español, excluente completamente da cultura vehiculada en galego, e unha directa ligazón ou vinculación desta literatura coa realidade material e a realidade social da nación en que se produce, da Galiza. É unha literatura globalmente definível como altamente patriótica, por estas razóns que acabo agora de esquematizar. E a maiores, esta sería unha novidade moi louvável e moi de agradecer, e resulta ser unha alta calidade estética. É unha literatura que, en por sí, intrínsecamente posúe un grande valor artístico. A soma destas dúas virtudes, destas dúas cualidades, por tanto, o patriotismo e o alto valor estético, fan dela, da literatura galega do século XIX, unha arte que atesoura grandes virtudes para o coñecemento daquel tempo, pero con consecuencias que chegan tamén aos nosos días, porque encerra preguntas ou levanta cuestións que nós, colectivamente, galegas e galegos do século XXI, aínda non temos resolvido satisfactoriamente. Por unha dependencia extrema dunha estrutura estatal, a do Estado español, e duns poderes económicos, o que xa comezaba a ser daquela un xerme de globalización, de un capitalismo mundial, que utilizaban a Galiza como fornecedora de materias primas e tamén de efectivos humanos para as guerras coloniais de España e para a repoboación ou a colonización en América, en territorios americanos, fundamentalmente en illas tan ricas e tan prósperas como Cuba. De maneira que é nesta segunda metade do século XIX onde, e en concreto alrededor de 1880, onde esta dependencia extrema da Galiza, esta carencia de clases dirixentes propias e internas ao servizo dunha presenza política da Galiza autónoma, esta falta, en definitiva, de papel político e social, cunha masa poboacional, o 90%, traballadoras e traballadores no campo e no mar, sen protección, como digo, sen amparo institucional de ningún tipo, cunha emigración xa altísima, pois todo isto dispara as alarmas dos elementos dos individuos máis sensíveis daquela sociedade. E todo isto vai como pano de fundo estar detrás, xunto con outros ingredientes tamén, claro está, biográficos, afectivos, de lírica intimista mesmo. Pero todo isto que citei antes vai estar como pano de fundo detrás dunha magna obra como Follas Novas. E tamén detrás de outras obras que apareceron neste mesmo ano de 1880, denominado Annus Mirabilis,
por parte do grande estudioso da literatura galega, Ricardo Carballo Calero. Refírome a Aires da miña terra, de Curros, a Saudades gallegas, de Valentín Lamas Carvajal, e a primeira novela, Maxina do Fillas Puri, de Marcelo Valadares. Todas estas obras viron a luz neste ano de 1880. E aí podemos xa marcar o ponto álxido, o ponto máis elevado da constitución de unha literatura galega que renace neste segundo período, ou na segunda metade deste século XIX. Cambiaron moito, porque, entre outras cousas, o século XX coñeceu dúas terríveis traxedias, as determinadas polas dúas guerras mundiais. E, naturalmente, elas afectaron a Galiza de maneira xa máis próxima, aínda un drama igualmente terrível como o que supuxo a Guerra Civil Española e o seu desenlace. Unha dependencia cada vez máis acentuada de España, refírome a España política, a respecto do capitalismo internacional e de un foco de poder tan potente como os Estados Unidos Norteamérica. Todo iso está de forma directa e determinante condicionando o porvir, o presente e o porvir da propia Galiza. E despois un feito para nós, e esa é outra novidade, por moito que a xénese de algúns procesos hai que remetela, como antes dixemos xa, o século XIX, pero é un proceso para nós que xa nos inflixiu unhas feridas do ponto de vista económico, social e político moi profundas, que foi o ingreso de España na Comunidade Económica Europea, no Mercado Común, o 1º de xaneiro de 1986, e a partir de aí xa unha constrición moito máis severa, moito máis forte aínda, para o desenvolvemento non das nosas potencialidades económicas en abstracto, senón de obra xa económica ben viva e presente. Refírome á agricultura, ao sector lácteo en concreto, á gandaría, á pesca, ao sector naval, á industria en xeral, de maneira que pasamos a depender de institucións as que o Estado español entregou a súa soberanía para despois negarnos a nós, galegas e galegos, a mínima capacidade de autonomía. E xa non digamos de actuación política soberana. Así que, claro, todo iso efectivamente mudou nunha rede ou nun conglomerado de poderes aínda moito máis distantes de nós, e menos democráticos e menos controlables. Nunha parte, en termos moi amplos ou xerais, sempre falamos, en moitas épocas históricas diferentes, de intereses de clase confrontados, por tanto, dunha loita de clases. Como falamos hoxe tamén dun conflito de xénero, que existiu sempre, por moito que empreguemos hoxe esta nomenclatura. Ou como falamos, naturalmente, dun conflito lingüístico, que non está resolvido en absoluto a favor do galego. E nese sentido, pois claro, as loitas sociais por un traballo na propia terra, o dereito ao traballo na propia terra, por dereitos colectivos e dereitos individuais de todo tipo reconhecidos,
polo dereito a uns estándares de benestar que as institucións públicas deben garantir, porque son as que directamente toda a masa traballadora pagamos. Pois claro, todo isto, claro, vai ter un esquelete que é común, e despois as características ou as contingencias propias como natural de cada época histórica. A respecto da proclamación da identidade feminina, hai históricamente un cambio que pode parecer sinxelo, mas que foi absolutamente determinante. E é a conciencia de que as mulleres somos a humanidade declinada en feminino. Non somos non homes. Isto é, durante milenios fomos definidas non desde dentro de nós mesmas, das mulleres, fomos definidas como o non home. Nalgúns tratadistas, en algunhas épocas históricas, pois, semellantes a outras especies animais ou inclusive inferiores, desprovistas de humanidade. Avanzando o tempo, o debate situouse, por exemplo, no século XIX, como un debate moi vivo, ademais, alrededor de se as mulleres tiñan ou non intelecto, raciocinio, capacidade cerebral suficiente para pensaren, para alén de sentiren ou para alén de teren intuicións. Este foi un debate vivo que penetrou aínda no século XX. Tan importante era para os poderes públicos que da resolución desa pregunta ou dese debate dependía que se puxesen a funcionar, por exemplo, escolas para nenas, ou que se recoñecese o dereito das nenas e das mulleres á instrucción, non a educación en termos morais ou en termos religiosos, senón a instrucción, a un ensino regrado, o que xa defendía no século XVIII o padre Feixóo, nada menos. Ben, entón, o feminismo nace de maneira organizada e consciente, como sabemos, no século XIX. Toda a obra da nosa Rosalía de Castro está atravesada por esta conciencia feminista e por unha preocupación constante a respecto da sorte das mulleres, e esa conquista de definición a que antes me referín, o definirmonos como tal, como humanidade, non como o non home, pois foi o punto de partida, afortunadamente, para outras moitas conquistas nos terreos que xa coñecemos, no intelectual, no laboral, no social, no profesional, no político, mais nunha carreira que non rematou en absoluto, porque en tanto en canto triunfe plenamente o capitalismo mundial, a globalización, en os seus termos máis agresivos e máis destructores, a discriminación das mulleres vai ser un elemento central desa previvencia. De maneira que a tensión ou o conflito vai continuar neses termos. De maneira que a loita por novas consecucións do feminismo progresista, do feminismo liberador, do feminismo transformador, pois vai constituir en por sí unha mellora evidente para a humanidade no seu conxunto. A nosa, xa porque a inaugurou no século XIX de maneira fundamental, e se damos xa o salto aos nosos días, pois hoxe falaríamos tamén dunha literatura galega cunha presenza cuantitativa e cualitativa moi potente
e actuante de escritoras. O que acontece é que, fora de todo o esencialismo, despois, naturalmente as mulleres con algún papel público ou con un relevo público, pois optan, non somos un continuo ou un totum homoxéneo en absoluto, senón que despois aí vai haber respostas variadas e diversas en función da clase social, da ideoloxía, de a quen se quer, que intereses políticos se defenden e en nome diso que escollas se practican. Efectivamente, hai quen se satisfai con que existan tanto número de ministras como de ministros, ou tanto número de conselleiras como conselleiros, sen cuestionarse para nada, ao servizo de que esas responsabilidades femininas, nese caso, existen. Entón, pode ser xustamente para reforzaren ou para apontoaren moito máis aínda unhas estruturas de poder e unhas estruturas económicas que marxinan a masa das súas conxéneres, a masa das mulleres. Pero entón, a partir de aí, pois xa digo, hai escollas que son como tais avaliables, claro está, como todo acto humano público. Desde os tempos en vida dela, en que xa ela propia padeceu preterición, desprezo, falta de comprensión do auténtico valor da súa obra e, por tanto, pois só unha minoría de adherentes até a actualidade, pois hai, claro, un longo camiño. Ese silenciamento en vida dela e post-mortem nos anos ou inclusive décadas seguintes vaise romper cando na segunda década no Ecuador, aproximadamente hai 100 anos, no Ecuador da segunda década do século XX, xa renace con conciencia de tal a cultura galega, a literatura galega tamén, e asistimos á eclosión dunha nova xeración que dará forma xa sen timidez, sen moderantismo ningún, ao nacionalismo galego. Xa se distancian completamente do que denominaban daquela, humorística ou irónicamente, pero xa apartándose completamente, el regionalismo xa ni ben entendido. Entón aquí xa temos dous camiños bifurcados completamente. Ese regionalismo vai contribuir para paralizar, para estancar, para compoñer un retrato, unha foto fixa de Rosalía de Castro, que é o que eu denomino a meta Rosalía. Isto é, non é unha imaxe que se poidese derivar da súa produción, de toda a súa obra, senón unha imaxe deturpada, adaptada ao que interesaba fixar, a imaxe que interesaba fixar da propia Galiza. Por tanto, unha Rosalía de Castro sentimentaloide, doente de amor por Galiza, hipersensitiva, e por aí, entón, pois tamén proclive a doerse ou condolerse moito máis das penalidades alleas e absolutamente fora de calquer rebeldía, de calquer reivindicación política. Ben, andando o tempo, como digo, pois xa chegando ás
nos nosos días, pois afortunadamente xa foi refeita ou reconstruída o que podemos considerar aproximado a Vera Figues ao retrato verdadeiro da escritora, non porque nós o queiramos, senón porque ela non o autoriza. E autorízanolo, e podemos documentar, a partir da súa propia obra. Temos, entón, unha escritora consciente de selo, enormemente moderna nos seus plantexamentos ideolóxicos, desacomplexada completamente na defensa irrenunciável da súa patria, da Galiza, que fixo sempre gala dunha envexável independencia de criterio, que na súa obra desprega un abano moi extenso de retórica literaria, de recursos estilísticos, que goza, por tanto, dunha enorme versatilidade poética, moi aguda e moi avanzada nos seus xuizos, como digo, no seu pensamento, ás veces inclusive con certos trazos visionarios. En fin, que todo isto pois fai dela un clásico con ese valor das grandes figuras das artes plásticas, da literatura ou da música que lle concedemos aos clásicos de calquer lugar, de calquer tempo, que dialoga connosco non como recordación histórica, senón que é capaz, e iso é común, como digo, aos grandes clásicos, en trazo deles e delas, é capaz de interpelarnos moitos anos despois de escrever o que ela escreveu, e que, en fin, que por iso reúne a súa obra tanta vixencia e tanta modernidade e tantos atractivos. Dedica cantares gallegos a Fernán Caballero, é dicir, a Cecilia Beldefaber, a novelista española, mesmamente por ser muller, por ser novelista, que era un oficio que se pretendía monopólicamente atribuíble só aos homens, aos varós, aos escritores, por tanto. E, en terceiro lugar, por ter sido ela, esta novelista, máis obxectiva na visión que ofreceu nunha obra súa da Galiza. É dicir, por non incorrer no tópico galegófobo, xenófobo, con que en tantas ocasións se pintaba a nosa terra. Entón, na contemporaneidade de Rosalía de Castro, temos escritoras descobertas e publicadas moito tempo despois, como Emily Dickinson, por exemplo. Aí hai evidentes paralelismos. Carballo Calero xa o advertiu hai moitos anos, cando esta escritora comezou a ser recoñecida. Cristina Rossetti, na literatura inglesa. María Antonieta Torriani, a Marquesa Colombi, na literatura italiana. En fin, hai escritoras norteamericanas como Harriet Beecher Stowe, autora da Cabana do Tío Tom, por exemplo. Hai moitos fíos de conexión a respeito de que? A respeito da loita feminista, no seu caso da loita antiescravista ou abolicionista, no seu caso tamén a loita polos dereitos civis, ou inclusive pola loita das patrias respectivas. Hai algunha escritora polaca, por exemplo, posterior,
levemente posterior ao tempo de Rosalía, máis con evidentes pontos de contacto. E, desde logo, unha argamasa común que é a súa conciencia como mulleres que se dotan a si mesmas do dereito, e practican, claro, do dereito a teren unha intervención social, unha intervención pública, a través de un campo posible, de un dominio social posible, como era o da literatura. Non atopo moitas coincidencias textuais, porque ambas, que naturalmente comparten tempo histórico e, por suposto, unha preocupación, claro está, pola sorte das mulleres e a comezar polo seu papel delas como escritoras. Mais é que despois as súas cuestións ideolóxicas, morais, a súa concepción da Galiza e, en xeral tamén, do propio universo feminino son contrapostas. Claro, pode haber este subsolo común que acabo de indicar, pero que despois unha dona Emilia Pardo Bazán, na súa reivindicación de todos os dereitos das mulleres que faltaban aínda, ela vai esta reivindicación e estas proclamas feministas, efectivamente, vainas sempre vincular a unha clase social, non a masa da poboación feminina, e van estar sempre limitadas pola moral católica e pola ideoloxía fortemente conservadora. Entón, isto, lóxicamente, determinará posicións súas moi pacatas ou contrarias mesmo a respecto, nos primeiros anos do século XX, do dereito ao divorcio, ou a respecto do propio matrimonio, institución matrimonial, ou a respecto do dereito do voto, por exemplo. E claro, entón, a esfera ideolóxico-moral en que se move Rosalía de Castro é totalmente diferente desta. É democratista, completamente, é patriótica galega, é a grande portavoz das que nunca tiveran voz, é a que eleva a categoría épica a loita das mulleres do pobo, é a que subtiliza ou matiza con toda finura, como dentro do mesmo pobo, o galego, da mesma clase social, traballadores e traballadoras do campo do mar, e da mesma situación, a emigración, pois aí ainda hai un plus de especificidade para a muller. Claro, entón, aí neste caso que son, como digo, esferas e espellos sociais, pois completamente diferentes uns de outros. Na literatura de Rosalía de Castro sempre van merecer sanción positiva os amores igualitarios ou aqueles en que a muller ten voz propia. Por exemplo, Esperanza, en La hija del mar, ou, por exemplo, voces poéticas, eus poéticos de cantares gallegos, ou a mesma traslación nalgúns poemas desa ambigüidade entre o poético e o autorial en follas novas. E, por suposto, tamén, por exemplo, unha forte paixón amorosa renacida a calor dunha emoción estética
nas orillas del Sar, por exemplo. Logo, o que non endexamais vai merecer sanción positiva na literatura, tanto en verso como en prosa, Rosalía de Castro, van ser as relacións convencionais, home, muller, elemento dominante, elemento dominado, endexamais, e nunca vai aparecer unha soa mención positiva para a institución matrimonial. Entón, claro, Rosalía aí é moi avanzada, é claramente antitradicionalista con todo o que isto supón. Ese ensaio, nos literatas, ou tamén chamado Carta a Eduarda, porque ten este formato epistolar, é absolutamente central na definición da poética de Rosalía de Castro. E aínda máis aló diso, na súa concepción da escritora e de todas as dificultades engadidas para podelo ser. O texto de Camilo Castelo Branco, que Marica Campo localizou na súa obra completa, é 11 anos anterior. E é un violento alegato, é un violento manifesto, realmente un manifesto de misoxinia en bruto, moi localizada, hoxe podemos dizer así claramente, en competidoras súas. Calquera escritora que o quixese ser, el xa a está concebendo como unha rival, como unha competidora, e, por tanto, querendo non chapodar a árbore literaria feminina, sino cortar a planta de raíz. Por iso dirixe ese poema non a elas, as literatas, senón aos pais, para que exerzan a violencia necesaria na educación, no control das fillas e impidan de unha forma rotunda, radical, calquer veleidade literaria. Entón, é moi valioso este texto, este poema, que é un auténtico libelo, claro, para ben conceptuarnos o valor, para ben valorarnos, pois, o significado de las literatas de Rosalía de Castro. Serían cuantitativamente toda a masa que se achega ao 90% de traballadoras e traballadores do campo do mar, ou de ambos, en dedicación simbiótica. Despois temos un pequeno corpo funcionarial. Estes funcionarios son ao servizo do Estado, das institucións do Estado. E aquí falaríamos de 3 esferas: a política, a civil, estritamente, a militar, que é igualmente política, claro, e a eclesiástica, que tamén era igualmente política. Pero un funcionariado nestas, así de maneira global, nestas 3 áreas. Despois falaríamos da fidalguía, que ou está arruinada ou degenerada, é dizer, proletarizada, diríamos, ou nunha minoría fai carreira para ter algún posto de relevancia outorgado desde os poderes do Estado. É dizer, pois, aí o berce tamén do cacicato. E despois temos, en número moito menor aínda, un exiguo universo de alta nobreza, moi limitado e comprometido directamente xa coas máis altas institucións do Estado. Por iso falábamos antes
de un país onde non existen clases sociais dirixentes ao seu servizo. O que tiñan esas clases dirixentes galegas operan ao seu servizo, ao seu delas, non de un proxecto de beneficio delas que supuxese, asemade, unha transformación en termos modernizadores do país. Pois é que xustamente é ao revés. Homes que asinan con pseudónimos femininos. Por exemplo, Lamas Carvajal, Arminda Flores Serrano, nalgún poema que publicou na Habana e aquí na Galiza tamén, ou, por exemplo, don Amador Montenegro, o director da Monteira, en Lugo, que asina poemas co pseudónimo de Esperanza Roca. De maneira que nós, a diferenza da pseudonimia masculina de escritoras como María Aurora Dupin, isto é, George Sand, ou na literatura inglesa George Eliot, ou na literatura española Fernán Caballero, pois aquí o fenómeno que registramos é o contrario. É o de unha pseudonimia feminina para escritores, acompañado este fenómeno, que é máis anecdótico, se queremos máis acompañado, de un que non o é, e é que todas as escritoras galegas anteriores e simultáneas a Rosalía de Castro manteñen o seu nome, non se envolven ou non se camuflan nun nome masculino, senón que manteñen o seu nome femenino. Felicia, por exemplo, Emilia Calé, en fin, Narcisa Reollo, Clara Corral, Avelina Baladares, manteñen a súa identidade feminina tamén no público. Ben, iso significa algo. É unha denominación de orixe, unha marca propia das letras galegas que compre subliñar. Hai moitos poemas. A respecto de personaxes sobrenaturais, a complicidade dela como voz poética sempre se establece con respecto con xéneros. Pode ser a Santa Margarida, de Cantares Gallegos, pode ser a Virxe do Carme, pode ser a Santa, que é un trasunto da nai ou da madriña ou da tía que quer orientar a conduta da costureira que vaya polo rego conveniente. Pode ser a Virxe da Soedade, coa que dialoga nunha confesión da propia autora de Rosalía de Castro, que sempre vai ser unha confesión ou nunca vai ser, mellor dito, unha confesión sacramental, sempre vai ser un desdobramento da súa introspección, pero sempre con estas personaxes femeninas. E outro, así globalmente, outro diálogo, o intento de diálogo a respecto da figura máxima do Deus do cristianismo, pois aí, moitos anos antes que Unamuno, de quen é esta procura de Deus tan comentada, moitos anos antes, como digo, a obra de Rosalía de Castro contén moito desta procura de Deus, un Deus que non comparece ou que está demasiado arriba, e desde logo cuxos intermediarios, os ministros da Igrexa, non convencen en absoluto. Son venais, están entregados aos poderes temporais, son inhumanos, e, por tanto, ela dese esquelete da religión positiva, pois o que vai salvar é o que se
o herdado, o que se pode manter do cristianismo evangélico. Pero nada que teña a ver coa institucionalización da religión católica, absolutamente. Tamén aí falaríamos dun perfil a galega, probablemente, porque o de poeta maldito, o poeta maudit, na literatura francesa, por exemplo, ou noutras, pois fai moito máis referencia a un elemento asocial, completamente excluído de calquera institución de poder, bohemio mesmo, ou mesmamente asociável en alguna época ao consumo desatado de drogas, por exemplo, a unha falta absoluta de cumprimento das regras do bon burgués, etc. Bueno, algo ou moito disto temos en Rosalía de Castro, pero non por esta senda, por este vieiro dunha marxinalidade á maneira moito do vestido de pirata, do vestido de contestatario con todos os trazos máis extremos para épater le bourgeois, para ofender o burgués, para escandalizar. Non. No caso dela é moito máis unha profundidade e unha seriedade moi grandes na súa conciencia como escritora, como galega, é unha vontade moi firme de non renunciar a aquilo que a fixo adulta, que a fixo muller galega escritora consciente de ser. Entón, esta transgresión, esta non adaptación, ela endexamais foi unha tránsfuga, endexamais abenzoou as autoridades civís, eclesiásticas ou militares, non calou a boca, nen sequer cando estaba xa nos derradeiros tempos próxima ao seu falecemento, non foi, como diríamos coloquialmente hoxe, unha cambia chaquetas, non abdicou nunca dese inflamado, dese acceso, amor e defensa patriótica da Galiza. Claro, todo isto realizado por unha muller nun mundo de homes, por unha escritora nun mundo de escritores, por unha rara, por socialmente ou moralmente unha muller moi independente que vai pasear soa polas rúas compostelanas cando isto unha señora deixa máis o facía. Pois claro, todo isto convértena nunha tola, entre aspas, claro, tratada así polos benpensantes, polos hipócritas e recatados burgueses compostelanos, e nunha transgresora, nunha pecadora tamén, cuxos pecados, entre aspas, pois non son facilmente perdoables, claro. Porque é o propio pobo, por unha vía ou por outra, cando coñece a obra, ou cando a recita, ou cando a canta destes autores, chega a experimentar un grau de identificación, de comprensión e de retrato, de autorretrato, moi grande. Entón, pois, é lóxico, claro, que cheguen a constituirse en figuras adoradas por moitos compatriotas. E no caso de Rosalía de Castro isto aconteceu sobre todo na emigración, que recebeu a súa obra como un maná. Cantares gallegos, fundamentalmente. Podemos falar de
existencialismo, en moitos dos seus poemas de Follas Novas estamos a falar, interrogantes sobre a función, claro está, da vida humana, sobre esa compaña ou non de un Deus que comparece ou non, xa o mencionamos antes tamén. E despois, por certo, no que podemos denominar metaliteratura, pois ela expresou no ensaio que precede, que formalmente é un prólogo a Follas Novas, con toda a clareza expresou a necesidade e a realidade do compromiso do escritor, moitos anos antes de que teorizase sobre este asunto Jean-Paul Sartre. Unha vez que foi lida e que foi coñecida, sempre falamos dunha minoría intelectual, dunha minoría académica ou política, por exemplo, pois pequena, pero a recepción foi absolutamente entusiástica por achar estudiosos hispanistas, por exemplo, ou de outras literaturas, como mesmo a literatura española tamén, pois un auténtico tesouro e unha fonte de descobertas continuada. Quer do ponto de vista poético formal, neste sentido foi moi gabado sempre nas ollas del Sar, quer pola liberdade de expresión dunha poeta tan pouco suxeita ás modas ou a imperativos exteriores á súa propia conciencia e á súa propia sentimentalidade, ou ben, noutros casos, por considerala claramente feminista e volcada na defensa dos dereitos das mulleres e da preocupación pola súa fortuna. En fin, José Martí chegou a repetir frases significativas do ensaio inicial de Follas Novas para atribuílas a él mesmo, un sentido, claro, completamente positivo. E despois, pois claro, aí de moitos lugares do mundo, que sexa admirada, que sexa lida, que sexa estudada por leitoras, leitores, sempre nese ámbito, en principio académico, de Rusia, Estados Unidos, de Argentina, Australia, ou de Italia, a Franza, ou a literatura checa, ou a, en fin, a inglesa, ou a norteamericana, onde mesmo hai estudiosas, con Kathleen Mark a cabeza, ou no ámbito anglosaxón en xeral, Catherine Davis, que completan con grande eficacia un labor que aquí xa desde Murguía, pero despois desde estudiosos como Ricardo Carballo Calero, por citar rosalianistas de grande fuste, ou Francisco Rodríguez, ou escritoras como Pilar Pañarés, por exemplo. Pois ben, digo que esta proxección internacional tan ampla, sen Galiza ser un Estado, sen existiren institucións poderosas na Galiza que se permitan un labor de exportación cultural, de diplomacia amplísima, de unha propaganda continuada da cultura galega e dentro dela dunha personalidade e ao mesmo tempo dun símbolo tan importante como Rosalía de Castro. Ben, se todo isto é así, eso demostra que a potencia da escritora é de tal calibre, é de tal
densidade que en por sí, só coñecendo a súa obra, é capaz de provocar a resposta crítica correspondente e en termos claramente elogiosos.